A eurodeputada do BNG Ana Miranda estivo o martes na comarca de Chantada para participar, entre outras actividades, nun acto de precampaña en Taboada. Nesta charla aberta tamén interviu o voceiro nacionalista na Corporación Taboadesa e responsable local do bloque Antón Ledo. Miranda, deputada en Bruxelas no actual período e cabeza de lista nas próximas eleccións ao Parlamento Europeo, asistiu nesta xornada a diversas reunións con sectores e colectivos da zona. Antes de participar na charla, Ana Miranda explicou nunha entrevista para Televinte a postura do seu grupo ante certos aspectos que preocupan na comarca, un é a reforma da PAC. O BNG estivo traballando nesta legislatura pola defensa dunha política agraria común que beneficiará a Xantada tamén e, sobre todo, que beneficiará a quen traballa a terra, non? Porque o que defendeu o señor Arias Cañete neste momento o candidato do Partido Popular foi precisamente beneficiar os latifundistas e a xente que non traballa a terra, que simplemente ten a propiedade e que por iso recibe axudas da PAC. Nos no BNG o que queremos é que esas axudas se sean xustas, que vayan a quen traballa a terra, a quen vive da, da explotación gandeira e tamén do viño, por suposto. Neste senso, as propostas levadas ao Parlamento Europeo solicitan, entre outros aspectos, que se extendan os dereitos de plantación de viñedos e o empuxe a políticas que compensen a agricultura de montaña. Queremos preparar, eh, xa hai unha proposta nas, eh, nas eleccións, pero foi unha proposta durante toda a legislatura, que vai pasar despois do fin das cuotas lácteas en 2015. Entón, nos eh, reclamamos, eh, pedimos, eh, tanto en Bruxelas como o Goberno, un fondo de compensación lácteo para despois das cuotas en 2015. En marzo de 2015, menos de un ano, e non sabe a xente o que vai acontecer. E claro, o sector gandeiro aquí está moi endevedado polas inversións que fixeron, e hai que darlles un, unha fiesta de oportunidades, ¿no? Non se trata de facer grandes infraestructuras que ademais poden incluso ir contra o territorio, non? E, como vemos pois, con esas autovías que se pretenden facer rachando a metade da ribeira, senón trátase de que se poida vivir ben no rural, de que haxa servizos para a xente, trátase tamén de que haxa pois, unha integración na paisaxe e que se protexa ben pois, a, o modo de vida, que é unha riqueza. Entón, o sector productivo galego nesta comarca é importantísimo, o sector agrario, e o único que que se trata de que as axudas sexan xustas, pero o reparto foi moi inxusto e ademais creo que Cañete xoga un papel moi claro nesto, en, en que quería que as axudas foran por superficie. Tratase dun aspecto que conecta directamente co sector turístico e con outro dos obxectivos do sector na Ribeira Sacra, que se declare este territorio como patrimonio da humanidade pola UNESCO. Neste senso, a eurodiputada sinala que a súa pretensión é trasladar que sexa posible un uso con compatible con ciertas actividades económicas. Xa no Parlamento Europeo, nesta legislatura, promovimos unha declaración de que o sector da viticultura, fundamentalmente, fora declarado Patrimonio da de Humanidade na Unesco. Iso enlaza moi ben coa Ribeira Sacra, enlaza moi ben con Xantada, enlaza moi ben coa, con toda esta comarca. Entón, nos, dentro do Parlamento Europeo, imos apoiar, pero que haxe un uso compatible porque eu creo que as declaracións de patrimonio, isto merece, sen dúbida, é un patrimonio de humanidade, aínda que non teña o recoñecimento, xa o é, eh? pero estas declaracións de patrimonio teñen que ser compatibles tamén cos usos agrarios. Eh, convivencia entre o turismo, sustentable, verde, como que se pode facer aquí, sano, pero un turismo que sexa compatible tamén co, coas explotacións agrarias, creo que pode ser unha vía de riqueza tamén, sempre que non se destrua con infraestructuras que poidan desvertebrar o territorio. Non? referíase Miranda a aspectos que conectan, por exemplo, coas reivindicacións da plataforma contra o paso da A76 por territorios e zonas de interese en Peares, un colectivo co que tamén se reuniu o martes a deputada europea Non podemos estar pelexando por ter unha declaración do Patrimonio da Humanidade e logo facer un proxecto que é totalmente incompatible e que racha todo o que pode ser un unha sustentabilidade pois ambiental, como a que vemos aquí, social, económica. Entón Eh, que non sirva iso de excusa, como está facendo un pouco o goberno permitindo este tipo de proxectos, excusa para amparar a, a determinadas empresas, para que fagan proxectos innecesarios. Outro dos asuntos que se abordou no acto de Taboada foi a problemática das pensións polas que teñen que tributar os emigrantes retornados. Nos anunciamos xa a semana pasada, a máis facémolo antes da campaña electoral, porque as cousas tamén hai que facelas así a pé de, de terreo e non só como promesas, que levamos unha denuncia ao Parlamento Europeo xa esta semana co, coa denuncia dos emigrantes retornados, porque pensamos que hai unha discriminación na legislación española e no que está facendo Montoro pois para penalizalos, para acosalos con pagamento de, de multas cando eles xa tributaron noutros estados da Unión Europea. Non? O traballo da mancos preferentistas é outro dos ámbitos de actuación da formación e un asunto sobre o que tamén se pormenorizou no acto de taboada. O que está claro é que esta mesma Unión Europea que está rescatando bancos, que está dando 41 mil millóns de euros a, ao Estado para rescatar esa banca especulativa, resulta que tamén permite e o Estado tamén permite que se, que se este roubando os preferentistas. Non? É un problema gravísimo no que hai moita xente afectada por todo o país, tamén aquí en Lugo, e, e nos, pois tamén os levamos ali a Bruxelas, hai dous anos, conseguiuse moita información que aquí nos estaba dando, e creemos que é un tema non só que o BNG está apoiando, sino que acaba de aprobarse no Parlamento Galego unha moción que presentou o BNG, que resulta que o PP votou aquí a favor e que chegou a Madrid e votou en contra. Acabamos tamén de conseguirlles unha reunión co FROP e para non ser un tema prioritario.